Hola, ¿podrías decirnos algo sobre el mueble? Es un carro de té inglés. ¿Ah, es sí? plegable, si le quitas la bandeja no puedes cerrar. ¿Cuánto pides por él? Es una antigüedad, es inglés. Pido $65. ¿Qué tal 55? Me parece razonable, es un buen... ¿Y aquí cómo te ha ido? Con audio. Bem-vindos, bem-vindos. Já somos 10. Buenas tardes. Perfeito. Agora podemos falar livremente, así, se queren perguntar, pergunten. O que vamos ver é o que atinge ao día 2, o 1º de agosto. 1º de agosto no noso calendario é un fito. Pero Bueno, en medio de esto también hay unha diferenza entre algunhas tradicións paleolíticas e outras que son neolíticas, pero que vamos a falar de cousas difíciles, non paleolítica de pedra, neolítico cando xa temos agricultura, domesticación de animais e núcleos urbanos sedentarios. Está claro iso? Ben, perfecto. Entón, podemos continuar. Ahí está Alejandro Hermo. Sí. Antonia. Sí. Empezamos xa. Se queren, apagan, se non, eu falo alto, non me importa. Ben, somos 20, só 20, ben. Aquí temos unha dificultade. Estamos en 1º de agosto. 1º de agosto, aquí estamos a falar do equivalente no noso calendario ao calendario céltico, que era tamén neolítico como o noso. E como podemos distinguir estas dúas cousas? Terán visto que temos restos aínda do outro esquema, que eran 4 fitos da época paleolítica. E aí vamos ver os solsticios, os primitivos da Idade de Pedra, xa coñecían os movimentos do céu e guiábanse por eles. Tiñan 2 solsticios de inverno e de verán. Claro, estamos a falar no hemisferio norte, pero no hemisferio sur, invertidamente, tamén existen solsticios, son cando o sol parece que se detén na súa evolución. No solsticio de verán chega a súa maior esplendor, máis alto no céu, no hemisferio norte, inclinado de leve para o sur, pero moi pouco inclinado, e no solsticio de inverno, e moito inclinado para o sur no hemisferio norte. Nos estamos ao invés aquí. Aquí, cando queremos buscar, alugar ou comprar unha casa de seu, unha casa propia, procuramos que as xanelas miren para o norte. Os que estaban no hemisferio norte miraban e preferían as aberturas para o sul, é o invés. Pero iso é do paleolítico, do paleolítico. Cando hoxe aquí no hemisferio norte, no hemisferio sur, hoxe aquí estamos en pleno inverno, comezando agosto. E, por tanto, o máis común que está difundido por todas as partes fala de tomar caña con ruda. En certa medida, hai un deslocamento do
paleolítico para o neolítico, porque agora vamos ver outra cousa. Solsticios e equinoccios. Equinoccios son noites iguais ao día, en primavera e outono. Agora, cando chegou o neolítico e a agricultura, a cousa mudou de leve. Continuaron a haber 4 fitos, 2 solsticios, eran antes 2 equinoccios tamén, pero agora a cousa adecuouse ao ritmo da colleita, da semeadura e da colleita, del sembrado e da cosecha. Entón, no tempo céltico, ¿Pero cómo? ¿Ve? no Talía. tempo ¿Eh? céltico, Huracán Talía. perdón, Estoy escuchando lo gallego, así que no sé, Pepe, no estoy escuchando otra cosa. perdón, preguntaban algo? Se é para preguntar, poden abrir, se non apaga o micrófono para que En non los se... micrófonos, por favor. Ben, quero dizer que cando tiñamos agricultura, continuaron a haber 4 grandes festivais, xa festivais, porque había agregación, xente sedentaria, aldeas ou incipientes urbes, e dai unha complicación social, unha estrutura social máis complexa, e deslocáronse esos 4 festivais. Xa non foi no solsticio de inverno, sino que o equivalente foi o 1º de febreiro no noso calendario. No calendario céltico era o equivalente. Pero, de alguna maneira, ese 1º de febreiro nos calendarios célticos, que non era igual, era lunisolar, estaba dedicado á deusa única. Lembran aquilo de que os pagáns de lingua indoeuropea tiñan unha deusa única e 5 principais deuses masculinos. Ese 1º de febreiro xiraba alrededor do elemento agua. E aínda hoxe, na cristianización, a Igrexa, a comunidade crente cristán, asimilou iso e fixo non o 1º de febreiro, sino o 2 de febreiro, a Candelaria, o 2 de febreiro, dedicado a Mãe de Deus. Iso é unha tradición que procura receber e batizar os elementos vindos do pasado. Entón, depois o solsticio no norte era de primavera, o solsticio de primavera, xa non foi o 1º de maio, senón que foi, non? Estamos a falar dos maios. Os maios xiran alrededor dos maios. Aí había moita fluctuación. O máis importante era o 1º de agosto, que é o que temos hoxe. Ese era o único dos 4 festivais do tempo céltico que non perduraron reciclados. O primeiro, a Candelaria subsiste, os maios apagáronse no século XIX, prácticamente cando a Europa comezou a industrialización e, por tanto, os rituais e os folclores europeos comezaron a apagarse. A fins do século XVIII, na Inglaterra primeiramente, en todo o decurso do século XIX, os folclores europeos comezaron a apagarse, os maios apagáronse en parte. O 1º de agosto non está, vamos falar depois disso, pero no calendario céltico, o 1º de novembro, que subsiste como Día de Todos os Santos e dos defuntos, era o comezo do ano, porque o ano comezaba co principio da metade escura do ano, tal cual como o día, como aínda na tradición hebrea, que non é de lingua indoeuropea, pero en parte sí, o día comeza coa primeira estrela, comeza pola noite. A
Primeiro é a noite e depois o día. Ben, agora, tiñamos Candelaria reciclada, 1 de agosto, os maios un pouco apagados, pero subsistían, o 1 de novembro, todos os santos directamente, como se chama en galego. E que pasou co 1 de agosto no hemisferio do norte? Como dixemos o sábado anterior, para facelo breve, César Augusto era un home sumamente inteligente, astuto, e tiña un imperio vasto que chegaba do Atlántico alén do Oriente Próximo, e, por tanto, pero dentro dese enorme imperio, que xa non era unha cidade-estado, sino que era un imperio como os asiáticos, tiña unha enorme populación de lingua céltica que, ainda que incipientemente apagada, era algo que cubría e influía. Por caso, o mundo céltico influía no mundo xermánico, que sobreviveu. O mundo céltico prácticamente non. Que fixo César Augusto? Púxose no 1 de agosto, en que se celebraba Lugnastada, Lugnasat en gaélico, a festa das bodas do deus rei, Lugus. Lugus significa lince, como Superman vía a través dos corpos opacos. Con a Mai Terra, matrimonio do rei coa Mai Terra, que é o mito, o arquétipo que preside todas as monarquías. Lembren os que teñen algunha educación cristán, xudía ou islámica tamén, o Antigo Testamento é común para todos, que no pobo de Israel, cando chegou á Terra Prometida, tiñan xuíces para dirixilos, pero o pobo pedía reis. E os máis esclarecidos, os máis imbuídos da tradición mosaica, recusaban a institución da monarquía, porque a institución da monarquía era de cuño pagán, implicaba o matrimonio do rei coa Mai Terra. Se teñen lido O ramo dourado de Fraser, que é un libro que fascinou as xeracións a miña e as anteriores a min, agora non será tan lido, aí desenvolve moi ben este tipo, e encontra na África e na Roma primitivísima rastos dunha forma monárquica en que o rei era un home que mataba o seu predecesor porque tiña que ter a forza suficiente, a potencia xenésica, para fecundar máxicamente a Mai Terra. No bosque de Nemi, na Roma primitivísima, subsistía como un eco do pasado cristalizado, algo que Fraser encontrou no interior da África no século XIX. Enténdese máis ou menos do que estamos a falar. Por tanto, foi unha concesión no povo de Israel á institución dos reis. César Augusto aproveitou o mito entre os povos do seu imperio de Lugus e constituiu no Santuario Federal das Galias en Lyon, Lugudunon, o culto imperial. Pero aquí estamos no mundo do revés, estamos no hemisferio do sul. E aquí probablemente tiñamos populacións neolíticas, os queixuas, aimaras, os maias, por certo, os máis desenvolvidos, que xa tiveron unha escritura que xa se sabe
que anda a descifrarse, os aztecas, por certo, e algunhas outras variantes que foron opacadas por algún dos imperios, o andino ou o da América do Norte. Pero agora aquí temos o costume, que probablemente veña do altiplano, de Bolivia, do Perú, do norte da Argentina, de beber caña con ruda. Aí hai unha raíz local, indígena, materna, Pachamama, a terra, pero hai un deslocamento para o 1º de agosto, onde probablemente o que temos é a deslocación de leve dos equinoccios para o 1º calendario. O 1º de agosto era a data de recoller o cereal. E aí a influencia do cereal. Por tanto, isto está a pesar de máis, así que non se queren fazer algunha pregunta, abran o microfone e pregunten, e se non pasamos para outras cousas. Teño algunha novidades que poden ser interesantes tamén para quen. Convido novamente para quen queira ter o Misterio de Santiago, xa me pediron 2 persoas, os que estaban connosco antes xa o teñen, algunha novidade para os que estiveron connosco durante moito tempo, pero non quero amorar demais. O que quero darlle por caso a Fernando Bonino. Fernando Bonino, por onde andas? Estabas por aí, supoño que seguirás estando. Non sei se foi. Bon, é importante que temos algunhas... Estoy acá, Higinio. Moi ben. Hai un estudo interesante sobre o vocábulo céltico que significaba falar en voz alta. Eles, no mundo céltico, distinguían entre falar alto, que responde a unha raíz que Popcorn di que é a raíz la con a longo, que significa justamente producir un son alto. En céltico había un verbo denominativo que significa un verbo que foi formado a partir dun substantivo. O substantivo en céltico era labros, labra, labron, pero claro, neutro non pode haber. Pode ser un home ou unha muller que fala moito, que fala alto, que falador, e que pode ser arrogante, porque na cultura céltica a arrogancia era quase obriga contra a nosa escala de valores de cuño cristán, onde o que se ensalza é humillado e o que se humilla é ensalzado. Daquela, como os samurais, os guerreiros tiñan que facer alarde para amedrontar o inimigo e, por tanto, tiñan o deber de, como se chama, inflar as penas, as plumas, mostrar o seu poder, combater por iso. Entón, labra era o tema verbal que significaba falar alto. Tamén en grego, labro significa o que fala alto. Entón, o verbo labra en céltico, que está en todas as linguas modernas neocélticas, en gaélico, irlandés, escocés, na Illa de Man, que xa prácticamente anda perdido, e tamén nas linguas britónicas, en bretón da França, da Península Armoricana, de Bretaña, e tamén no galés, e no córnico, que xa desapareceu, pero que hai 300 persoas que queren falalo, e se identifican. Antonia, se estás a ver Poldark, Antonia, andas por aí? Antonia non sei se está. Bon, Antonia, esa transcorre en Cornualles,
Habilita el micrófono, Antonia. Habilita el micrófono. Antonia. Antonia. No sé si Antonia, habilita el micrófono. está. Sí, Ahora, está, pero tiene Antonia. bloqueado el micrófono. Ahí está. Antonia. Sí, Poldar, ahora sí, yo no lo estás a toco el seguir aparato. Es la el mismo. serie de Poldar que Yo estás veo a a seguir. Poldar tornando. Escucha, Estoy esa, esperando que desaparezcan todos los malos y se queden sí, los pero buenos. escucha, Polgar me esa, parece que va a la esa cárcel. decorre en Cornualles. En Sí. Cornualles é onde, nesse momento, fins do século XIX, começos do XX, que estou 18, começos do XIX, ainda vivía algunha por ali que falaba córnico, moi próximo do galés. Hoxe, hai algúns 300 persoas que son filólogos e que queren rehabilitarlo. A partir dos libros queren resucitar a lingua córnica. Ben, Pero está estábamos a traducido. falar de que labra, o tema labra, desenvolvidamente, pero moi próximo á forma antiga, lavar, hoxe en gaélico significa aínda charlatán. Esa palabra significa falar alto. Miren unha cousa, en Lugo hai varios ríos de montaña pequenos, pero varios que son ríos chamados labrada. Un río labrada de montaña. Non temos sementeiras nos ríos de montaña. Ese labrada é a latinización de leve, labrata, do participio céltico que era labratia, en vez de labrata, labratia. Perdón. E depois, como de laborare, traballar a terra, saiu labrar, nunha data xa, e a confusión, a para etimoloxía, a confusión con laborare, labrar, é tardía, tarda. O río Labrada era porque era río de montaña e, por tanto, era ruidoso, era rumoroso. Agora teñen un grande problema os que afeiçoados ao fútbol, sobre todo na Liga Española, que o Deportivo da Coruña tiña que xogar con unha equipa madrileña chamada de Fuenlabrada. As fontes son labradas, sí, poden ser labradas modernamente. Cando unha fonte antiga ten a Fontana di Trevi, pero iso é moderno. Cando as palabras naceron románicamente, non había obras labradas na pedra para designar as fontes, porque as fontes eran para os labradores, que non teñen nada que ver aí, porque son os que laboran a terra, labran a terra, algo vital, máxico, e aínda sagrado entre os labradores. No tempo pagán, a fonte era o nascente dun río e tiña carácter oracular. O murmurio da fonte, o ruido que facía a fonte, considerábano oracular. Por tanto, aí temos un clarísimo rastro do céltico labra, tema verbal, verbo, falar alto. E hai outra razón. En castellano, lo digo en castellano a ver si me entienden, palabra, en gallego también palabra, lo escribimos en gallego con B corta, es la misma, viene de parábola, que es una palabra latina que significa comparación, las parábolas de Cristo, por ejemplo, en la traducción de la Biblia. A su vez está tomado del griego parabolé. Parabolé es lo mismo, una comparación, un símil. Bien, primeramente fue comparación, después pasó a ser significar frase y después significar vocablo. En todas partes
incluso las de sustrato céltico. Por ejemplo, en Francia la palabra es mot, mot. Pero también tienen parol. Parol existe por allí. Parola en italiano, paraula en catalán. En la zona de la península que tenía el céltico como lengua materna, que es el oeste, el norte y el centro, hubo una abrupta metátesis, disimilación, en lugar de parábola que existió en castellano, parábola, parábola, parábola. En gallego también existió parábola y aún alguna forma diminutiva que recogió el padre Sarmiento a fines del siglo XVIII para Ubela. Todos comienzan par. No hay la disimilación violenta de la L por la R y la R por la L. ¿Qué es lo que hay ahí? A pesar do modelo, agora sigo en galego, a pesar do modelo latino constantemente presente na Idade Media, que aínda os cultos falaban latín, un baixo latín bastante mau, pero era latín, as formas das palabras eran claras, estaban na pregación eclesiástica. E que acontecía? A pesar disso, e a pesar dos modelos das linguas románicas viziñas, paráula en catalán, hoxe, e das formas arcaicas, parábola en castellano, parábola en galego portugués, por que triunfou palabra? Porque ainda no ano 1000 subsistían os hábitos, un céltico crepuscular, e a xente do povo inertemente, mesmo depois de desaparecer o céltico crepuscular, pronunciaba, soáballe labra. E o pa inicial pudera ser, que pudera ser? A preposición que chegou a nós na forma por, que ven de pro, pero que tamén combatía con per, pro, por, e, en definitiva, tiñas un P con unha vogal e hai un fenómeno chamado de armonización vocálica. Se a tónica ten un timbre moi claro e a final tamén, a primeira toma o mesmo. De maneira que palabra, isto mando yo a Fernando Bonino, que é un que ten os berretíns das palabras. Se queren. Depois temos outro. É un claro exemplo da profundidade do substrato céltico na península. Outro é as touradas. Non as actuais, senón as medievais, onde non se mataba o touro, senón se reverenciaba, se celebraba o touro como símbolo do país e da terra. Matalo e suicidarse nas touradas. ¿Puedo hacer una pregunta? Por ¿Puedo hacer favor. una pregunta? Non che respondo. Sí, dime. ¿Qué se entiende por céltico crepuscular? O céltico final. O céltico dos 3 últimos séculos do primeiro milenio, 800, 900, 1000. Alrededor do ano 1000 apagouse. Pero aínda había xente campesina que non tiña escola, e non tiñan, por tanto, que se ensinase o latín, que era o único que se ensinaba, porque recén a partir de 1250 comezan a escribirse os cultos, os romances, en poesía só, pero os notarios querían escribir en latín, a pregación eclesiástica era en latín, o Parlamento húngaro, para non falar alemán, comezo do século XIX, debatía en latín. Parlamento húngaro, comezos do século XIX, as universidades
inglesas, británicas, o primeiro que ensinan é na escola, latín, a pouco tempo. Lea un romance de Dickens, verá como David Copperfield, o primeiro que lhe ensinaban era o latín. Entón, pero agora vamos pasar para a outra. Temos o apelido en castellano e tamén os Nunes galegos, que son portugueses, mudaron para Núñez, pero en galego é Nunes, Nunes, Nunes. Iso é un patronímico de Nuno, Nuno. Nuno é un nome que desapareceu. Pero sabemos, hai alguén que di por ali que vende Nonius, unha forma baixo latina derivada de nonus, noveno, nono, é falso. Na gramática histórica iso é incorrecto. O que há, e sabemos, se somente existise o Núñez castellano, podería ser, pero existe Nuno, desde o fondo da tradición, desde os inicios do idioma. Ese Nuno debe vir de un Nuno, con duplo N. Duplo N. E cando é a sílaba final, en as linguas indoeuropeas, as seminadas, as consoantes duplas, non eran como en italiano, que ten tantas, en italiano ten moitísimas, moitísimas en xeral, o toscano, digamos, non? Pero en sílaba final non eran un recurso acariñante, afectivo, sino que era expresivo, sino que podía ser asimilación de XN ou SN. Eu xógome que aí o que temos é un antigo céltico común, nugnos, nugnos, N-U-G-N-O-S, masculino, nugna, se fose feminino. E GNO, GNA, é un derivado de gen, gen, xerar, producir, la raíz gen. Pocón, non lembro agora exactamente a página. É sumamente frecuente, aparece por moitas partes, enigna, en fin. Nu era o adverbio indoeuropeo que significaba agora. Ainda as quatro linguas, moitísimas, teñen moitos dialectos, os nórdicos, os escandinavos, ainda din nu para agora. O inglés, un U longo, fixo o longo now, now. El latín tamén existía, era nunc, pero NC. Por tanto, que significaría, para facelo rapidamente breve, porque xa o tempo apremia, mellor dito, nugno sería recén nacido, nacido agora. Un nome típico para designar o Benjamín, o máis novo dos nacidos, que, co paso do tempo, ficaría para cualquier idade. Ainda teríamos un outro que sería interesante tamén velo, pero que non teño documentado en galego-portugués antigo. É o positivo do patronímico Muñoz ou Muñiz. Eses son castellanos. Agora, existe no céltico o vocábulo, cual é o céltico para monte? Monios. Monios significaba céltico, monte. Ainda o vasco, que está cheo de palabras célticas, porque estaba rodeado de populacións que falaban céltico e, por tanto, o vasco sempre na montaña conservou a súa propia lingua con un vigor e unha potencia notável propia da xente montañesa, pero cando tiña que falar cos que os rodeaban, tiña que falar a lingua común, así como hoxe falan castellano ou francés,
os vascos, daquela falaban céltico antes de aparecer o latín. E unha lomba, un outeiro, un monteciño pequeno en vasco é muño. Muño. Pois eso evidentemente é outro dos celtismos coñecidos de muño. Vamos seguindo co tempo, aínda temos 5, 6 ou 7 minutos. Teño que dixerlles algo que xa dixen vez pasada tamén, que os que se chaman paz, na verdade, non veñen da santa paz. Xa o dixen iso? Foi dito? Se foi dito, por favor, comenten. Na verdade, paz, o apelido paz, é, na maior parte dos casos, pode haber algún extraño caso alimentado por os genealogistas que queren vender escudos, pagan e a xente ten escudos nobiliarios, todo o mundo ten, va. En fin, esas son cousas parvas con as que remataremos depois. Ese paz, na inmensa maioría dos casos, é unha reducción de paes. E paes, fitopaes, é o derivado de Peláez, sería en castellano, Peláez en castellano, o patronímico de Pelagio, Pelagius, Pelagio. Nome de origen grega remotamente, que era o home do mar, o home do mar. Así que as reviravoltas son tremendas, tremendas. Quero darlle a Fernando Bonino, se anda ainda por aquí, unha recomendación. Mira, encontrei un dicionario excelente de protocéltico. Supoño que mellor é máis completo que o meu. O meu é un intento de aplicalo justamente ao céltico peninsular. Pero este que é un balcánico, Ranko Matasovic, Etymological, está en inglés, Etymological Dictionary of Proto-Celtic. Matasovic é tal cual, Ranko, pero por Matasovic, Mataso, tal cual, V-I-C. É moi bon, excelente. Excelente, complementa os fascículos de Vandrier, que non faltan en letras, así que é sumamente interesante. Nestas circunstancias, xa pouco resta, salvo que Antonia queira comentarme de Poldark. Pode recomendarse, interesante. Sempre que acaban ben os episodios, hai un perigo que se cerre, que paira en riba de todos os protagonistas, pero finalmente a cousa resolvese. Onde estás, Antonia? Como fixenche calar antes? Fala, pregunta todo o que queiras, ou comenta todo o que queiras. Poldark está ben, Recomendas? Recomendas Poldark? ¿Cómo? Antonia, ¿recomendas Poldark? Sí, es extraordinario. Además es tan buen mozo. Bueno, es otra cosa. Buen mozo. Eso es para Que lo pasa traducido, porque ellos hablan en la lengua de ellos, pero le pasa la traducción. Sí, ali vete algo interesante. Normalmente a filmografía británica é boa, eu estou en contra. Sí, quería ver si foi protectorado británico, pero convén aprender dos que adiantaron, porque mesmo sendo adversarios, temos cousas que aprender, ¿Y en qué canal lo pasan? Europa, en el... Pero chámase Films Anals. Yo lo tengo en la parte de Europa 4, 5, 7. Telecentro 520. Y no sé cuánto y Arts. ¿Y qué día lo pasan, Antonia? A veces cuando les da la gana, porque generalmente es el miércoles. Después por ahí les da la gana. Telecentro. Telecentro é os 2 episodios, o anterior e o novo,
de 9 a 10, de 10 a de 9 da noite, a 10, 10 a